privado beneficio, o público é serviço, é privado beneficio, o público é serviço, é privado É necesario que collamos tamén parte da Avenida de Castelao, parte da Florida, parte da Rúa Coruña, a entrada de Camelias. Temos que entrar todos e todas. É necesario que hoxe en esta praza entremos todo o pobo de Vigo e a súa comarca que está en contra de Feijóo, de Rajoy e dos recortes sociais e das medidas de austeridade. Tan importante como os votos, compañeiras e compañeiros, son as manifestacións. Señor Rajoy, señor Feijóo, tomen nota do que hai nesta cidade. Hoxe, tomen nota, porque non nos imos a rendir, imos a seguir loitando na rúa. Manifestación histórica. Nos comunican, ademais, que é das maiores manifestacións que se deron en Vigo dende que saiu a democracia, pero ademais a manifestación en xente, en todo, en valentía, a máis grande de todo o Estado español, como non? Vigo é unha ciudad obreira, a súa comarca é unha ciudad obreira, e hoxe aquí o estamos demostrando. Amigos e amigas, eso é o voto que levou prestado o señor Feijóo. Tiña que dimitir vindo este tipo de manifestacións, porque aquí sí que está o verdadeiro voto do pobo. Esta sí é a verdadeira realidade.